Moi bo día, imos dar comezo a esta xornada, esta terceira xornada de Malas Linguas. Eu, en primeiro lugar, agradecervos moitísimo a vosa presenza. A verdade que é unha xornada que eu creo que vai ser intensa nesta xornada de mañá, máis con contidos que estou segura que van espertar o voso interese. Agradecevos o madrugón, ademais nesta época de Antroido, en que para nós é sagrada a festa, tamén que algunha xente pospuxese esa festa para estar aquí. Eu simplemente comentarvos que desde a Deputación da Coruña, desde a área de lingua, tiñamos moi claro que queríamos facer unhas xornadas de reflexión sobre o estado da lingua nestes momentos e que quixemos utilizar este título tan provocador, Malas Linguas, collendo xustamente un esquema en que queríamos simbolizar que estamos vivindo unha ofensiva contra as linguas diferentes do español sen precedentes. É certo que levamos décadas en que sabemos que o Estado español non cumpriu co que sería básico en democracia lingüística. Levamos décadas en que o Estado español non fai aquilo que debería ser lóxico nun Estado que quere protexer, fomentar, respetar as linguas que conforman, as linguas que se falan nos seus territorios. Levase en facer iso e facendo que o conxunto da poboación do Estado español xa non é que teña a obriga, pero si a posibilidade, cando menos, de coñecer, de saber, de ter algunha referencia, cando menos, do que son as distintas linguas faladas no Estado español. Porque aquilo que non se coñece, ainda que sexa mínimamente, o que son as linguas e as culturas que veñen detrás, é imposible que se respete, é imposible que se ame. Ese leva sendo o comportamento do Estado español nas últimas décadas, mas é certo que continuamente nos últimos tempos vemos unha ofensiva aínda intensificada moitísimo máis contra todo aquilo que non sexa o español, contra as outras linguas do territorio. Dunha maneira en que mesmo parece que hai forzas que compiten a ver quen fai a proposta máis agresiva, a ver quen é a proposta que pode acabar tumbando ou eliminando as outras linguas. Case, eu creo que a ninguén das persoas que estamos aquí nos sorprendería que un día atopásemos aqueles cartéis, alguén que propuxese aqueles cartéis que no seu tempo se dirixían ao bretón no Estado francés, prohibido cuspir no chan e falar galego, ou falar catalán, ou falar éuscaro. A verdade é que estamos nunha situación terrível a ese respecto, mas o certo é que na Galiza, concretamente, para a xente tamén que nos acompaña que ven de fora, xa levamos tempo con este proceso iniciado. Rompeuse ese consenso a respecto do uso das linguas, cando se rompeu ese consenso básico alrededor do Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega e cando se creou o mal chamado decreto de plurilingüismo, ese mal chamado porque fomentar as linguas non é justamente a base, a orixe que ten detrás. Así que nós, neste contexto que sabemos difícil, nós decidimos poñer riba da mesa os nosos argumentos. Temos argumentos, temos propostas, temos argumentos que están baseados na razón, e temos argumentos obxectivos e temos argumentos que están baseados tamén no corazón. E queríamos poñer o foco neste caso nunha das instancias, nun dos elementos que tamén son conformadores de que a xente ao final acabe querendolle as linguas e acabe querendo no noso caso o galego, porque sabemos que non todo, aínda que é moi importante o ámbito familiar, mas non todo. Levamos décadas en que son moitas as persoas que se suman ao proceso de normalización da lingua galega e a súa defensa e que non son galegofalantes iniciais. Son moitas as persoas que decidiron ao final instalarse en lingua galega despois de pasaren pola escola, ainda que non sexan a maioría, xa sabemos que o proceso é a inversa, mas hai algunhas despois de pasaren polo ámbito escolar ou polo teatro ou pola música ou nas redes. Hai distintos ámbitos onde sabemos que sí que existen, desde logo, posibilidades de recuperar para instalarse na normalización lingüística persoas que veñan justamente de non ter o galego como lingua inicial. E
diso era do que queríamos falar hoxe, con experiencias potentes e propostas que temos no noso país, que as temos e que as queremos mostrar. Aquí está Setxu Sende, que logo vos falará, será quen inicie estas xornadas, está Pilar Ponte, con experiencias e propostas máis que exitosas, e tamén, como non podía ser de outra maneira, con persoas de fora que tamén nos traen as súas experiencias. Así que queremos agradecer moitísimo a Coldo, a Bernadette, a Estíbaliz, a Paco, que viñesen connosco e que estean dispostas a tamén dialogar con persoas que están facendo o mesmo aquí, no caso de Rute ou no caso de Miguel. Queríamos que houvese ese diálogo entre propostas e iniciativas exitosas, porque acreditamos en que hai posibilidades de reverter esta situación, en que hai moitísimas iniciativas que temos que poñer en común, en rede, que temos que conseguir espallalas, e porque acreditamos tamén en que a forza do noso amor non pode ser inútil, como decía o poema, no poeta, non vai ser inútil, e nós imos poder celebrar as linguas, que é o que queremos, imos poder algún día deixar de falar dos seus problemas. É unha das cousas que di moitas veces a xente, o alumnado, despois de pasar polas aulas de lingua, moitas veces comenta cunha experiencia así un pouco traumática, dicindo que parece que as clases de lingua son sempre falar do mal que lle vai o galego. Eu creo que nós temos que ser capaces de superar esa situación, e que haxa un día en que non teñamos que falar do mal que lle vai ao galego, do mal dos problemas das linguas, en que ese día teñamos que tachar, poñerle un risco grande a este cartaz, e dicir, xa non hai malas linguas. Esa era a nosa intención, que gocedes cas xornadas. Xa vos deixo con Olga de Rexenerando, agradecendolle moitísimo tamén todo o traballo feito na organización destas xornadas. E eu pido vos mil disculpas, porque non hai nada que me gustaría máis facer esta mañá que quedar aquí convosco, mais teño un pleno na Deputación da Coruña que puxeron un día que non era esperado. Así que pasadeo moi ben, e xa logo, por suposto, tomarei moi boa nota das vosas conclusións e de todas as reflexións que fagades nesta xornada de mañá. Genial, pois moitas grazas Goretti, como sempre, por este arranque. E como comentaba, eu son Olga, son parte do equipo que está coordinando estas xornadas. E nada, darvos a benvida tamén porque hai xente que non viñestes as dúas anteriores, isto é un ciclo de 4, entón, irades entrando un pouquiño máis a pouco no que son o desenvolvemento de malas linguas, e esperemos que o poidades disfrutar. Simplemente como nota, se lembrades, as que si viñestes, as xornadas anteriores foron sobre lingua e memoria, falábamos da transmisión familiar da lingua e falábamos de como a Guerra Civil deixara todo ese impacto intrafamiliar, que se foi transmitindo xeración tras xeración. Neste caso o tema, como comentaba Goretti, é lingua, infancia e mocidade, transmisión non familiar da lingua. Entón imos poñer o foco, por unha parte, especialmente na mocidade e especialmente no contexto educativo, que creemos que son dous grandes cabalos de batalla da normalización lingüística. Entón, esperamos que vos sea de proveito a todas as persoas que viñestes. E penso que máis nada, presentar antes de Asechu este formato que ides ver agora, que se chama Argumentos para o Galego. Son simplemente como pílulas, agora temos unha, logo teremos outra, pequeniñas, de 15 minutos, que están pensadas como unha pequena xanela para ver unha realidade distinta en cada unha das xornadas e entender un pouco. Non hai coloquio despois, é simplemente como abrir pequenas xaneliñas para coñecer distintas realidades e distintos argumentos para o galego, que sexan inspiradores e que vos leven tamén a reflexión. Neste caso, como digo, temos a Setxu Sende, igual coñecido pola súa faceta de profesor, de activista en defensa da lingua, de escritor, pero hoxe non ven aquí a esta pequena pílula en calidade de todo iso, sino en calidade de pai e de promotor dunha iniciativa educativa que consideramos de moito interese, que son as escolas da semente. Escolas nas que o galego é lingua vehicular, é unha semente que prendeu xa en Lugo, en Vigo, en Trasancos, en Compostela. Entón, nada, para contarnos un poquinho esa experiencia para que está el aquí. Así que, máis nada, Setxu, cando queiras. Moi ben, compañeros e compañeiras, podo poñer de pé? Vale, porque estou máis afeito a dar así as aulas e isto
algo parecese. E tamén vou pedirvos que me axudedes un pouco para empezar, para estas horas de mañá, empezar a rir un pouco, vale? Vou pedir que cantemos todos o famoso retrouso que popularizou Pinto del Bon a partir de unha recollida de Eva Castiñeira, alá na Coruña, e que coñecedes moi ben, vale? Que é ai la la, ai la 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 la, ai la la, ai la la. Ai la la, ai la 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 la, ai la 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 la. A lingua vai va pa diante, ai a nosa lingua mingua. Ou tal vez non compañeiras, nos falamos malas linguas. Larai la la, la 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 la, larai la la, la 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 la. Larai la la, la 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 la, ai la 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 la. Ai, mira como te ris, ti debes ser boa xente e vas coñecer a mija un pouquiño da semente. Ai, la, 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 ai, la, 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 la. Ai, la, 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 la. Ben, mirade logo, veño aquí como papá, como activista, máis toda a experiencia que podo traer hoxe aquí é a experiencia que comparto con moita outra xente. Eu sou unha persoa máis neste proxecto que comezou hai 7 anos en Compostela e do que quería falar. Basicamente, sai nun momento no que é dramático, vale? O que é ese tempo no que unha xente se senta nunha mesa a analizar o que está pasando, vale? Ese drama do que falaba Goretti, ese drama que nos trae aquí para buscarlle unha resposta, de acordo? A perda da lingua, esa tensión ca revitalización da lingua. Daquela estamos cunha resposta social, vale? O que é unha transformación, vale? Esa transformación que está sucedendo en Galicia desde hai moitos anos, 500 anos, tal vez, vale? Pois en diferentes momentos tivo resposta por parte do povo, vale? Unha resposta popular máis ou menos organizada, de acordo? A semente é un paso máis nestes sustratos que pouco a pouco está configurando a historia do noso país, a historia do noso povo. E sitúase nun campo de intervención internacional dos povos do mundo que é en defensa dos dereitos humanos, vale? Neste caso, a defensa dos dereitos lingüísticos, de acordo? Despois de moitos debates sobre o modelo de ensino na Galiza, pois hai 7 anos xuntase unha serie de persoas na xentalla do Pichel, en Compostela, unha asociación de activistas que decide facer a pregunta: vamos comezar unha escola de inmersión lingüística en Compostela. Seremos quen? Eu desconfiaba, eu non tiña seguridade, tiña un momento malo daquela, pero como había xente organizada, dixen, eu no que poda vou axudar. Houve xente que se desmarcou que dixo, estades tolos, houve xente que tivo medo, houve xente que dixo, non vamos ser capaces. Mais a resposta que me deu un activista da xentalla, Paulo, foi, isto vai ir para diante se hai povo. Evidentemente, non os 3, non os 4, non os 8, non os 12, non os 25, estas persoas que estamos aquí, homens e mulleres da xentalla dunha asociación de Compostela, non vamos poder crear unha escola sós, nin soas. E fixemos unha inversión en tempo, en traballo, en diñeiro, que esperaba a resposta. Comezamos con 3 nenos e nenas, 2 monitores, e aquilo converteuse no que é hoxe. É dicir, esa resposta a se habería un pobo que apoiase este proxecto, pois tivo a súa propia realidade ano tras ano, non? Eu vou intentar nestes 15 minutos, que é moi poquinho tempo, darvos algunhas claves da miña experiencia neste proxecto e noutros proxectos, vale? Nese sentido, a cuestión que eu como activista, máis que na mente estamos a viver, é como conseguimos cambiar as normas sociais. É dicir, nós estamos, ou como profesores, ou como activistas, ou como xente que traballa esa normalización, vale? Intentando mudar normas sociais. Hai unha norma social moi clara, que é a que ven construída desde hai moitos anos, vale? Que di que o galego é inútil, que o galego non ten valores, que etcétera, etcétera. Mais a construción doutra norma social, a construción doutro comportamento social, vale? É o último paso.
É dicir, como conseguimos activar un movimento, un comportamento social novo, se non conseguimos antes crear unha motivación social, vale? E aí é do que quería falar, é dicir, como construímos o que sería unhas actitudes que eleven a xente a participar, porque o obxectivo disto, basicamente, é conseguir a participación social. É dicir, vernos a nós mesmos como facilitadores da participación, porque cada un de nós, como persoas, podemos facer moito, non? Podemos ser presidentas dunha asociación deportiva, ou podemos ser presidentas da nosa asociación de veciños e veciñas, ou podemos estar nun sindicato ou nun partido político. Mais que realmente consigue a transformación social é a participación, de acordo? É o colectivo. Nese sentido, pois sí que me gustaría falar dun exemplo, vale? De como se cría a comunidade. Un exemplo moi rápido, non teño imaxes, mas podedes imaginalas dun momento. Eu como profe e as miñas alumnas e alumnas no Clube da Lingua, equipo de normalización do meu instituto en Vila de Cruces, que chamamos a xente a través das redes sociais, Facebook, por tatuaxes en galego. Enviádenos fotos en galego, enviádenos tatuaxes que teña escritas palabras na nosa lingua ou deseño gráfico galego, vale? Pensábamos que íamos recibir 10 tatuaxes, 8, 7, 12, vale? Temos unha colección de perto de 500 tatuaxes. De súpeto, algo que era invisible, que era descoñecido e que ni sequera sabíamos que existía, podíamos intuir que entre os miles e miles de tatuaxes de maorís ou de calquera outro tipo, podía haber alguén que se tatuaxe un castelán. Pois non, hai moitísima xente, vale? É dicir, ese proceso de descubrimento, ese proceso que leva a activar a curiosidade de saber que hai aí atrás, non? E que se activou neste proceso, que se visibilizou porque a xente quixo participar e enviar non só a súa tatuaxe, senón a súa historia. Esta tatuaxe dunha cuba de viño fíxena porque o meu avó foi o que introduciu o viño en Compostela. Esta tatuaxe de Castelao fíxena porque cada unha ten a súa historia. Entón aí construíuse unha comunidade de xente dos tatús, vale? Co que eu non tiña nada que ver, vale, de acordo? Algo que para min era totalmente extracultural, vale? Outro proxecto que nos axuda a percibir isto, vale? Se ben quería incidir no das tatuaxes para ver como aparece unha comunidade onde non había, vale? Pois outro proxecto moi interesante que tamén se activa desde a semente con outros axentes sociais é a promoción da regueifa, vale? É dicir, chega un momento no que a regueifa, unha forma de improvisación oral en verso que permanece en Bergantiños cunha persoa no Courel e que está en declive sucesivamente no século XX e que grazas a Pinto de Herbón e Luso Caruncho permanece viva durante os anos 90, 2000 e que grazas á Asociación Oral de Vigo permanece viva e comeza a ser traballada nos institutos, sobre todo de Vigo, vale? De súpeto cobra unha dimensión extraordinaria. É dicir, de súpeto sucede algo que leva a que a regueifa en 3 anos, nun proxecto de 3 anos, pois teña unha percepción que ou é moito me equivoco ou é así, non? Está escutando falar moito de regueifa ou é... Sí? Vale. Que sucedeu aquí? Ben, pois basicamente apareceron novos modelos. É dicir, nos procesos de aprendizaxe social das persoas, non só dos nenos e das nenas, senón dos adultos e das adultas, vale? Hai unha cousa que se chama exposición a modelos. É dicir, nos facemos o que vemos. Do que gostamos, vai servirnos como referencia, vale? O traballo de Pinto, do Caruncho e da Asociación Oral maniféstase con alumnas, é dicir, os que somos profes sabemos o valor que ten un alumno ou unha alumna, porque eu fui un alumno de Bernardo Penabade, por exemplo, e, en certa maneira, síntome transmisor dunha serie de valores que Bernardo aprendeu de outra xente, de acordo? Ben, pois chegan Alba María e Sara Marchena a Santiago, vale? E son novos modelos de Sara Marchena e Alba María que comezan a regueifar, que teñen 18, 19 e 20 anos, comezan a regueifar as nenas da semente, con 5, 6, 7 anos. E de súpeto, esa exposición a modelos, vale, contáxase. Por qué? Porque nos vemos representados en xente como a nós.
Vale, entón, para activar procesos de transformación social é preciso sentir que iso pode suceder e que está sucedendo. Vale? Por qué? Porque depois vai haber outra xente como Aurora, por exemplo, ou non sei, aquí seguro que realizados moitas e moitas, que comezan, vale, a aportar desde o seu punto de vista persoal e a subjetividade persoal, pero para o colectivo. De acordo? Entón aí é cando se configura un movimento social. É dicir, iso que comezou como un proxecto escolar que realizesta entre o Instituto de Baio e o das Cruces, de súbito convertese nun pequeno movimento social, que ten como objetivo un objetivo político, que é a construción de discursos novos. É dicir, darlle oportunidade a xente nova para que se exprese. E de súbito descubrimos que cando a xente nova se expresa, pois nun encontro con outros 500 rapaces e rapazas, pois falan de Venezuela, da manifestación do 8 de marzo e de moitas outras cousas. E de súbito aparece unha conciencia social que resulta que existe. Unha conciencia nacional, unha conciencia de xénero, unha conciencia de clase, que os rapaces e rapazas, pois de forma espontánea, construe. A semente, vale, ten algo que a fai moi poderosa, que é a conciencia de que ten que haber unha organización. É dicir, a autoxestión, vale, existe porque hai pois, un grupo de persoas que se organizan. E isto é algo o que realmente estamos pouco afeitos. Vale? É dicir, esa rede social que cada un de nós ten e que ten que ser prioritaria para quen queira traballar en lingua, tamén ten que ser unha rede social organizada. Vale? O feito de que a semente puxera encima da mesa un modelo, autoxestión, basicamente, valores para a transformación social moi claros, como, por exemplo, feminismo, ecoloxía, laicidade, reintegracionismo, etc., etc., vale? Pois, crean un modelo que vai poder ser adaptado nas diferentes comarcas nas que vai ser despois. Aparece en Vigo, aparece en Trasancos, aparece en Lugo, comeza a haber grupos organizados en Ames, na Coruña, en Ourense. Entón, hai unha serie de xente que con toda a experiencia previa deses activistas e activistas, experiencia que se gañou pois, na experiencia de Nunca Máis, experiencia que ven pois, do asociacionismo como a GAL, ou desde o soberanismo, vale? Hai pais e nais, xente sen experiencia tamén, de acordo? Pais e nais que se auto-organizan, vale? E esa enerxía, iso ten que quedar moi claro, non se perde. Sabedes que a enerxía transfórmase. De acordo? Moitas veces decimos, o que facemos nós realmente terá frutos. Sí. É dicir, é evidente, vale? Vamos ver. Ben, mirade, non sei se me quedan 2 minutos ou 3, mas quería falaros tamén de maxia, non? É dicir, o feito de que a semente de Trasancos conseguise con éxito o obxectivo económico dun crowdfunding, vale, de 60.000 euros, aquí en Galiza, non sei no País Vasco, ou en Escocia, vale, é un feito histórico. É dicir, o feito de que para conseguir diñeiro para unha escola autoxestionada como a semente de Trasancos de primario, vale, houvese moita xente que puxese 5 euros, 10 euros, 100 euros, supón que estamos falando xa de outro momento histórico. Vale? E mirade que fai Trasancos, vale? Que é unha escola, vale? Que ten un traballo previo xa, é dicir, que existe, vale? A xente está depositando a súa confianza nun proxecto que xa existe, que ten unha existencia en Compostela, en Vigo e en outros lugares, pero que xa se ve que está dando frutos, e consígueo de forma moi exemplar, é dicir, consígueo reunindo a enerxía de xente moi diferente. É dicir, xente que seguramente hai 3 anos, 4 anos, 5 anos non poñería diñeiro pois, para un proxecto reintegracionista, ou non poñería diñeiro para un proxecto de inmersión lingüística, ou non poñería diñeiro para un proxecto que non sexa público. De acordo? Entón, están cambiando os esquemas sociais. O noso interese desde a semente é trasladar a percepción de que a semente é un proxecto autoxestionado e aí, por exemplo, esa dificultade que cada vez é menos de entender que a semente
non é un proxecto privado, nen lucrativo, nen que é unha cousa que se enfronte á pública máis que como algo necesario nos tempos actuais, algo que é necesario construir entre moita xente, porque, na nosa opinión, o modelo da pública non está servindo simplemente de transmisión dunha ideoloxía lingüística e dunha práctica que provoca que ano tras ano haxa unha desgalización continua, vale? Entón, a semente crea un modelo de inmersión lingüística porque consideramos que a inmersión lingüística é o único modelo que pode facer que as crianzas castelán-falantes habituais adquiran o galego, adquiran competencias en galego e que as crianzas galego-falantes se manteñan a súa lingua con normalidade, vale? Se pensamos nisto hai 7 anos, tal vez sería difícil acreditar, porque non existía práctica, mas 7 anos despois atopamos que sí, que está funcionando, que é un modelo que funciona, que funcionou noutros lugares do mundo, mas que aquí en Galiza, pois, co noso propio método, co nosa propia metodoloxía, pois facilita. E hai moitas rapaces, nenos e nenas, de 0 a 6 anos na semente de infantil ou posteriormente na semente de primario, Compostela, vale? Que veñen de familias castelán-falantes, veñen de familias galego-falantes, familias onde se fala inglés na casa, familias onde se fala catalá, familias onde se fala euskera, máis que eses nenos e nenas son competentes en galego e falan galego de forma natural. Vale? E que, no caso de primario, hai un obxectivo que é que sexan competentes noutra lingua, que teñan competencia en inglés, en castelán, que teñan contactos co euskera, que teñan contactos co catalán, que teñan experiencias co kurdo, que teñan experiencias co que é unha visión lingüística do mundo desde os diferentes povos, vale? Acabo tamén, vale, máis nada, dicindo que tal vez a chave secreta da semente, non da que menos se fala, vale, mas quería acabar con isto, é o reintegracionismo. É dicir, mirade que unha das cousas que eu como pai descubrí, sobre todo na práctica, porque antes podía ser moi teórico do reintegracionismo e pasarme de escribir como escritor do ENE para o NH, máis cando de repente teño 2 nenas, vale? O feito de que calquera cousa poida vir en galego internacional, pode vir en galego que se fai en Brasil ou en Portugal, que un día se queremos ver as estrelas, baixo unha aplicación que me explica o ceo, e con el adiante me di que Venus é unha estrela que non sei que Taletumba, e que mo digan galego, ou que podemos ver Pipi das medias altas, das medias longas, en YouTube, ou calquera filme de Disney, ou, bueno, os que non son así moi tal, non? Ou calquera filme de deseños animados, vale? En galego, con sotaque de Brasil, pois é impagable. Por que? Porque senón sería moi difícil facer inmersión lingüística. É dicir, as crianzas na semente teñen calquera recurso educativo, calquera recurso de ocio e tempo libre, as familias teñen acceso a un mundo que nos coloca diante dunha normalidade que, sendo conscientes do estado de opresión e de minorización do galego na Galiza, vale? Temos a sorte que non teñen en Euskal Herria ou en Cataluña de ter unha lingua que é lingua de estados e de corporacións, vale? Nese sentido, pois, gustaríame acabar xa, vale, pois, tamén con algo do que falou Goretti a nivel de transformación. Vale, mirade, seguramente, cando Goretti falou antes de chuspir no chan, acordades? Prohibido falar bretón e chuspir no chan, vale? Ben, había un castigo que compartían no País Vasco, na Bretaña, en Galiza, que era, nalgún caso chamaba iso o signo. Se ti na escola un día falabas galego ou euskera ou bretón, o profesor dabache unha cousa, un signo, e ti, un anel, por exemplo, e ti, se outro amigo ou outra amiga túa falaba galego, pasabaslo. E quen tiña ese signo ao final do día era o que recibía o castigo, normalmente castigos corporais, ou orellas de burro, etc, etc, vale? Ben, vos imaginade se invertimos o signo. É dicir, se o signo é en positivo, non? É dicir, estamos traballando niso, vale? Mais imaginade se realmente cada un de nós tivese signos, vale? Que fósemos trasladando de persoa en persoa, de rapaz en rapaz, cada vez que atopásemos a ver que falase en galego. E que trascende, vale? Pois o que sería incluso
a xente que fala en galego habitualmente, moitos dos que estamos aquí. É dicir, chegaron a peaxe e se decimos bos días e a persoa nos contesta en bos días, aínda que esa persoa fale o resto do día en castelán, darlle o signo e dicirle, por favor, transmítelle isto a outra xente. Vale? Iso está aí. É dicir, iso é o que conseguiu que a semente hoxe este activa, porque os pais e as nais da semente, os avós e as avoas da semente, os socios e socios colaboradores da semente son moi diferentes. E a semente, vale, pois ven xente que fala castelán, que fala catalán, que fala euskera, pero que queren que os seus fillos sexan galegofalantes. Entón, sobre todo, para acabar, ten en conta o aspecto emocional, vale? Ideas, comportamentos e emocións. É o que nos levan para diante, a xente móvese por emocións, por afectos, e sobre todo pola esperanza de que o traballo que facemos ten consecuencias. Eu vivino na cadea humana de Area Negra hai moito tempo, cando vi que 40.000 rapaces e rapaces e profesores e profesoras xuntaban as súas mans entre Laxe e Muxía. Cantos estivestes ali? Oh! Levantade, unha. Vale. E os que vivimos iso, vivimos algo moi impresionante. Vale? E esa xente somos os que hoxe estamos defendendo a lingua tamén. Vale? Mais nada, deixo vos ca compañeira. Bueno, un aplauso.